Cantabria. Imos agora a Monelos, na Coruña, onde os veciños están conmocionados pola posible implicación da famosa asasina Remedios Sánchez na morte dunha veciña, Alba Lea, que se comenta no barrio. Pois si, os veciños deste barrio da Coruña continúan consternados pola posible implicación de Remedios Sánchez na morte dunha veciña de 91 anos, conmocionados pola crueldade e a violencia características dos asasinatos de Remedios Sánchez. Un patrón de conduta que repiteu aquí tamén en Monelos, gañarse a confianza da vítima para despois rematar por asfixiala. A nós, o que anda aí, fixeronnos saber como era a conducta desta muller de Remedios Sánchez durante a súa estancia no cárcere de Teixeiro. E todos apuntan a que tiña un carácter moi controlador, moi manipulador. Parece ser que era unha muller aparentemente discreta, que tiña, como dicíamos, pois un carácter de certa manipulación. Aquí en Monelos os veciños botan a vista atrás e temen ter convivido durante varios días cunha asasina en serie. Eles mesmos recoñecen que nos días antes o asesinato desta veciña a viran pasear pola rúa agarrada do brazo doutra muller, algo que naquel momento lles estranou porque a vítima era unha muller moi precavida e reservada. Dendo que anda aí intentamos poñernos en contacto coa familia da vítima, que prefiren non facer declaracións porque están moi afectados, e tamén tentamos poñernos en contacto coa familia de Remedios Sánchez. Para iso, esta mañá desplazámonos ata San Cristóbal de Dormeá, parroquia de Boimorto, de onde Remedios Sánchez era originaria. Ali a maior parte dos veciños non coincidiron con ela porque ela marchou moi nova para Barcelona con 16 anos, pero si hai quen se lembra dela, quen agarda na memoria, aínda que prefire non decir nada. Atención, polo tanto, ao seguinte vídeo. Sonalle Remedios Sánchez. Pero solo sigo comendo periódico, que era daqui, que cada día 16 anos se marchou para lá, e nada máis. Por que teño entendido, hai moito que non ven por aquí. E sabes se por aquí hai casa de algún familiar ou...? Teño entendido que sí, pero non sei onde. Bueno, están agora tantos países perdidos, sabes? Están todos aquí agora. Pero cantos irmáns eran? Pois, son disminuídos, non sei idea de onde cansan. É moito, sí. Vive unha hermana por aí. Por aquí, por esta zona de Dormeá? Sí, aquí na parroquia de Dormeá. Buenos días, buenas tardes e nada máis. Eu a familia algo conozco, pero bueno. Eu levo moito tempo fora daqui, veño así de vez en cando, facer algo e marcho. Nunca coincidiches con ela, nin... Non. Vostede coñeceula en algún momento? Pois sí. E que lembra dela? Vou lembrar cosas mal. Pois imos coñecer un pouco máis do perfil de Remedios Sánchez e tamén da cronoloxía dos asasinatos que cometeu en Barcelona. Raquel Atanes. Pois sí, Juan, porque como vedes a coñecida como a Matabellas ou a Reme volve estar de actualidade estes días tras ser detida na Coruña, como contábamos, acusada dun novo crime. Imos analizar un poquinho o seu perfil para ver se logramos entender exactamente que o que pasou. Remedios Sánchez, de 69 anos, é natural de Boimorto, como estábamos a dicir. Foi condenada en 2008 polo asasinato de 3 mulleres maiores en Cataluña. A pena que se lle impuxo naquel momento foi de 144 anos e 7 meses de cárcere, aínda que, como xa saben, na práctica cumprirá como máximo 40 anos de prisión. O seu modus operandi era sempre o mesmo. Ela facíase pasar por traballadora doméstica, gañaba pouco a pouco a confianza das vítimas, todas elas mulleres maiores, para acceder aos seus domicilios e unha vez xa estaba dentro, asfixiabas ou golpeabas brutalmente ata acabar coa súa vida. Tras o asasinato, roubáballes cartos e obxetos de valor que normalmente gastaba este diñeiro en máquinas recreativas e en xogos de azar. Imos repasar un pouco paso a paso a cronoloxía deste caso criminal. Temos que retrotraernos atrás no tempo porque os feitos ocorreron no verán de 2006 e os seus crimes e intentos frustrados de crime sementaron o terror absolutamente aquel verán en Barcelona. Entre o mes de xuño e de xullo, Remedios asasina a 3 mulleres e intenta asasinar a outras 5, pero os intentos son frustrados por diversas circunstancias. Xa en 2008, Remedios é relacionada con estes crimes e chega por fin a súa condena. Ademais deses 144 anos de cárcere dos que falábamos, foi condenada a indemnizar as familias das súas vítimas con pagamentos que oscilaban entre os 19.000 e os 120.000 euros. Durante o xuízo, ademais, os psiquiatras descartaron totalmente que a asasina sufrise algún tipo de trastorno mental, é dicir, Remedios era perfectamente consciente dos seus actos. Ben, pois 4 anos despois, en 2012, Remedios comeza xa a gozar de certos permisos penitenciarios. Iso sí, con seguimento policial para evitar reincidencias. E así viaxamos ata este presente 2025, este mesmo mes de outubro, en que Remedios foi detida por un novo crime cometido aquí en Galicia durante un permiso penitenciario, precisamente. Lembremos que Remedios cumpre condena no cárcere de Teixeiro. Esta nova detención está relacionada
relacionada co asasinato, como lle contábamos, dunha muller de 91 anos no barrio coruñés de Monelos, ocorrido pasado día 3 de outubro. Inicialmente é certo que esta morte foi atribuída a causas naturais, pero finalmente a autopsia revelou que había signos de asfixia e, ademais, as cámaras de seguridade e o achado dunha marca dactilar situaron precisamente a Remedios nas proximidades da vivenda da víctima. Neste momento, compañeiros, a investigación está baixo segredo de sumario no xulgado número 6 da Coruña e a detida permanece na prisión de Teixeiro mentre se desenvolven as dilixencias propias, Juan. Muchísimas gracias, Raquel. Imos a preguntar a Miguel de Xián se confirmase a implicación de Remedios no asesinato desta anciá no barrio Monelos na Coruña. Entendo que habría un novo xuízo e, consecuentemente, unha nova condea. Exacto. Iniciaríase igual que calquer persoa, fose condenada ou non, un novo xuízo, habería unha instrucción, que é o que se está iniciando neste momento, de aí habería despois o xuízo oral e valoraríase o tipo de condea e o tipo de delito que cometeu, se cometeu un homicidio, se cometeu un asesinato. Habría que ver as circunstancias exactas que se van a valorar nese futuro posible suizo. Que falla no protocolo, no exame psicolóxico, no seguimento policial para que unha persoa así volva a reincidir? Algunas voces críticas apuntan a que o sistema está un pouco diseñado para salvar as estadísticas, é dicir, que o propio sistema fomente a saída a segundo e terceiro grado para que así nas estadísticas oficiais non aparezan tantos penados e que así aparezan en maior porcentaxe as estadísticas da reinserción. Ahora, eso é unha voz crítica. Por outra banda, eu creo que o principal que está fallando é que en España non se pensa na prisión como un lugar de reinserción, senón como un lugar de condea. E falta moita proposta psicolóxica, moitos axudas de profesionais e peritos psicolóxicos que creo que iso é o que está fallando neste caso. Sin embargo, o sistema penal en España sempre abogou pola reinserción. Sempre aboga por a reinserción a un nivel un pouco teórico, porque despois, se vemos un pouco os protocolos que se inician nas prisións e un pouco as medidas que se levan a cabo non son tanto de fomentar a reinserción, senón simplemente de unha convivencia durante un tempo por haber cometido uns crímenes. De todos os xeitos, hai persoas que non son tan fáciles de reinsertar, ¿no? Por exemplo, aquel matavellas de Santander que matara a 11 vellas, que tiña unha parafilia, incluso sexual, coa xente maior. Entón, ata que punto se pode reinsertar unha persoa que ten esta inclinación, digámoslo así? Eu creo que a resposta do sistema penal debe a dar non os propios xuíces, nin os propios abogados, senón os propios psicólogos. É dicir, creo que a resposta está nos profesionais psicolóxicos que determinen se é verdad que ante unhas características psicolóxicas esa persoa pode ser reinsertada ou non. Porque, bueno, é verdad que se sosteñen a teoría de que hai certos casos que non é posible a reinserción. Neste caso en concreto, ademais, en principio, cando a investigación era en Cataluña, cando estaba matando as mulleres, cando estaba intentando matar a máis mulleres, a trataron como a unha asasina en serie, é dicir, o plantexamento era que era unha asasina en serie, incluso se plantexaron, precisamente, como indica Miguel, terían que facer un perfil psicolóxico dunha persoa que tivese unhas inclinacións dese sentido. Sí que é verdade que a Matavellas, ou a Reme, como lle querades chamar, sempre demostrou unha capacidade camaleónica para mezclarse, para fundirse ben no medio, sabes? Para tratar de pasar desapercibida. Eses informes psicolóxicos os que facía referencia Raquel de que ele era consciente da gravedade dos seus feitos, pero que non lle atribuía ningún valor. Fai un pouco un eco dunha personalidade psicopática ou psicosocial, non? Mira, poño vos dous exemplos para que vexades a sangre fría que sempre tivo cando foi o día da súa detención en Barcelona. Había toda unha operación policial organizada na zona naquela residía un cepo policial para detela. E de repente desapareceu. E ela sabía que estaban atrás dela. Sabedes quen a detivo e como detivo? Isto é unha anécdota. O maior trapero, o famoso maior trapero, que despois acabou sendo o xefe dos Mossos de Escuadra, era un dos policías que estaba no operativo cando xa desesperado pensaban que escapara, tivo a corazoada de entrar nun bingo
e ela, sabendo que estaba sendo perseguida, ali encontrou tranquilamente sentada botando uns cartóns. Bueno, porque en parte dos problemas que o levaron a buscar eses cartos a cometer estos asesinatos con móvil económico era o problema que tiña ela coa ludopatía. Algo que non sei se se tivo en conta nos hizo polos 3 asesinatos ou non. Sí, no suizo a primeira estrategia da defensa é indicar que ela non é responsable de ningún crime, senón que é unha compañeira de vivenda que compartían piso, esa suposta compañeira que nunca se obtivo datos dela, que era unha compañeira fantasma, chegaron a definila no sumario. Exacto. Logo, a segunda estrategia foi cando se aportan os informes psicolóxicos. En primer momento aportase un informe psicolóxico que di que ela non é consciente deses asesinatos, que é a consecuencia da súa ludopatía, e entonces prácticamente que está enferma psicolóxicamente. Ponse en contra outro perito e di que non, que ela é totalmente consciente, e entonces ese perito apunta que el non determina que os asesinatos teñan vínculo ca ludopatía, porque en varios asesinatos que comete, varios roubos, non é que se leve todas as xollas da vivenda. Si, deixa xoias de valor, non? Exacto, deixa parte do botín grande dentro das vivendas. En cambio, o xuíz na sentencia di: efectivamente, non está vinculado, pero o móvil dos asesinatos si o considera esa ludopatía. En todo caso, estou seguro que falaremos máis deste caso de Remedios Sánchez. Recordamos que a investigación está baixo segredo de sumario, pero estaremos moi pendentes. Despois seguimos na mesa laretar, Sí. Seguiremos laretando de máis cousas.